nenos! Estáis listos de unha vez? Que non quero que fagamos esperar o notario. Ti pensas que debería poñer a gravata negra en sinal de respeto para ti, Isolina? Mira, feo que che pete. Nenos, volide, que non imos ter sitio nin no aparcadoiro. Aparcadoiro? Nada de aparcadoiro. Cos meus impostos ben teño dereito a aparcar na rúa. Bueno, aquí, cuidado, señorito. E ti crees que virá a tua curma a Amalia? Como sempre era na goza familia? Non sei. Xa veremos. Bon día, pasen. O señor notario agarda con vostedes. Vou dar lectura ás derradeiras vontades de dona Isolina Pampimbre. Quedando establecidos dous lotes, o principal, coa totalidade das propiedades do municipio de Antelo, e un segundo, as adquisicións feitas por ela nos últimos anos, dona Isolina decide otorgar a don Indalecio Pampín a opción preferente para escoller o lote que el desexe. Pois, quedo co primeiro lote. Razón sentimental. Ben, pois feita a escolla, pasan a ser parte de don Indalecio Pampín a casa familiar coa finca e quedan, por tanto, para don Amalia Pampín os 5 pisos e as 7 prazas de garaxe que dona Isolina posuía nesta cidade. Pisos! Prazas de garaxe! E os montes! E as fincas! Dona Isolina foi vendendo todas as propiedades e comprando imóveis na cidade. Tiña bo ollo para os negocios. Con que razóns sentimentais? Pero temos un chaleiro campo, non? Ten piscina e pista de tenis. Pero isto é unha miseria, unha ruína. Non me extraña que había fuxira de aquí, ó. Pero se era, Concha, xuroche que era moito máis grande e máis bonita. Si, sí, bueno, preciosa. Buenas. Buenas. Hola, son Tomás, un veciño. Pero ti debes ser Indalecio. Homes. Canto tempo. Dende que tua tía marchou de aquí, hai 20 anos volveu pasar por aquí, eh? E a casa, uff, tá moi bella, tá moi bella, así deixada, é que... Unha miseria! Unha ruína! Mira, eu encima o terreo, eu penso que non vos vai dar para edificar de novo, Mira, escoita, eu iba ao concello e a ver se te informas outro pouco, Bon día, que se iso ofrece? Son Indalecio Pampín, o sobrinho da Isolina. Ah, sí, a dos pichis. Xa oín que herdas desa finca, supoño que queredes saber que se pode facer con ela, non? Pois nada. Como nada? Nada. Non tedes os 4 ferrados necesarios e a casa está ruinosa. A mañana custaríamos máis que facer 2 novas e, ademais, aínda que queiras mercar un ferrado, non vai ser posible. Podo tentalo. Non vai pagar a pena. As outras terras son miñas e o pobo está en expansión. Si, si. Xa vin todo moi cambiado cando viña. Pois, eu creo que é mellor optar por un turismo ecolóxico, que respeto medio. O que queremos todo ese progreso, Paspana. Moitos pisos, coches e treinos luminosos. Aconsello vos vendela e co que saquedes mercándoos aquí, no centro do pobo. Pensadeo, pensade. Pois eu teño escoitado que dan axudas para rehabilitar casas vellas. Ao final, vai ser mellor o que de alcalde. Non, Concha. Se restauramos a casa, revalorízase todo. E onde gastamos 5, sacamos 10. O mellor será pedir presupuesto a un constructor local que non pretende ter tanto beneficio e axusta máis os precios. Xa verás, xa verás. E di que proxectos técnicos para un caseto de 2x2 será unha chanza. Pero esa xente leva toda a vida facendo os seus casetos, balados... Nada de chanza. Sen proxectos asignados por aparelladora ou diseñeiro técnico, non hai permisos. Sabe que lle digo? Que lle den polo saco ao caseto, aos permisos, aos proxectos e a todo. E a vostede quen lle dixo que o que tiña na finca era un castro? Un arqueólogo? Non. Foi o tractorista. Ah, sendo así,
Pero mire, se recoñecen como castro, esquézase de facer nada na finca. Mesmo terá que garantir a conservación do xacemento. Pero se está na miña finca é meu, non? Ou me darán uns diñeiros ou comprarán a finca, digo nada. Eu. Nada! Ningún can! Leis de Bruselas, Unión Europea. Se quer un consello, esquézase disto. Tape todo e cale a boca.